Para la gente que no puede ver. Perfecto, ya está grabando. Perfecto, pois imos ir comezando xa entón. En primeiro lugar, agradecervos inmenso a todos en nome do Centro da Universidade do Centro de Estudos Galegos da Universidade do Algarve e do Centro de Estudos Galegos da Universidade de Varsovia que esteades aquí hoxe. A conferencia que imos ver hoxe, a que vamos asistir, chámase A figura da bruxa na literatura, unha vía para analizar os roles de xénero na aula, e vai na impartir a profesora Lucía Salceda, que é graduada en Ciencias da Linguaxe e Estudos Literarios con mención en Filoloxía Galega pola Universidade de Vigo, universidade na que cursou tamén o mestrado de profesorado. Ten, ademais, distintos cursos e experiencia traballando con rapaces, dai o seu interese por analizar os roles de xénero e tamén como levar esa información, como poder aplicala nas aulas. E iso do que nos vai falar hoxe, doulle xa a palabra a Lucía. Vale. Moitas grazas, Claudia, primeiro pola presentación. Tamén darvos as grazas a todos por asistir, tanto en nome do Centro de Estudos Galegos do Algarve como do Centro de Estudos Galegos de Varsovia, que ao final é unha actividade en colaboración. Agora vou intentar compartir pantalla, agardo que non haxa ningún problema. Vale. Todos vedes a miña pantalla? Lucía, ¿estás grabando? Sí, estou grabando. Vale. Vale. Solo unha cousa, hai dous códigos de entrada, por iso dá erro. Ah, pois a xente aquí entrou de formas diferentes. Entón non. Hai dous códigos. Vale, Vale. disculpa. Vale. Vedes todos a miña pantalla? Perfecto. Pois, como ben dixo Claudia, esta conferencia chámase A figura da bruxa na literatura, unha vía para analizar os roles de xénero nas aulas. Realmente esta conferencia parte da miña inquedanza por analizar todo dende unha perspectiva de xénero. Realmente esta palestra é un traballo moi resumido do meu traballo fin de mestrado, tamén non do mesmo tema, pero si vai en relación co meu traballo fin de grao, que é o traballo que se fai despois da carreira. Por qué? Porque eu teño esa inquedanza, traballei moito con nenos, entón gústame empregar a literatura como unha vía para analizar tamén a sociedade e intentar cambiala. É por iso que neste caso vou falar das bruxas, porque dende o meu punto de vista, a literatura é unha das máximas ferramentas para representar a sociedade e representar as conductas e os valores da propia sociedade. E realmente, no caso da bruxa, así como a literatura foi avanzando en personaxes femininos, como as princesas, que xa comentarei máis tarde, creo que as bruxas son as eternas olvidadas. Entón, é por iso que me gustaría falar delas. Ben, esta palestra vai contar con catro partes principais. Primeiro, unha introducción sobre o papel que tivo a literatura infanto-xuvenil na educación. Dende a literatura máis popular, dende o longo dos anos, ata na actualidade. É moi importante ter claro que a literatura sempre tivo este rol moralizador, que sempre foi unha ferramenta e unha vía de educación para así poder comprender como podemos traballar con ela nas aulas. A segunda parte, que eu creo que a máis densa, é na que vou falar dos roles de xénero a través da figura da bruxa. E vou non facer a través de tres puntos. Por qué? Porque, como vos dicía, hai unha evolución. Aínda que para min é unha evolución un pouco pequena, o certo é que comezamos coa figura da bruxa con valores moi, moi negativos na cultura tradicional e ata hai relativamente pouco. Despois, a bruxa volveu ser unha das protagonistas das nosas historias na miña xeración e seguramente nas anteriores. E agora non tanto, pero nas de hai uns anos tamén pola industria Disney. Eu creo que a meirande parte da xente que está aquí crecimos moito cos clásicos e coas posteriores adaptacións cinematográficas da industria Disney. Entón, quero falar desta oposición de como foron as princesas, de como foron as bruxas e de como finalmente avanzaron as princesas, pero non as bruxas. E xa por último, escollí unha obra que se chama Val de Muller, de Neira Cruz,
porque está en galego, entonces yo pensé en este trabajo como un trabajo para las aulas de galego, porque al final yo quiero ser docente en Galicia, de institutos, entonces realmente quise sacarle partido. ¿Y por qué escogí en Val de Muller? Porque a pesar de ser una obra de finales de 1995, creo, presenta valores positivos de la bruxa. Después ya trataré bien cómo son estos valores positivos, en qué medida podrían mejorar también. E xa despois, o terceiro apartado, que o máis práctico a hora de levar a cabo esta proposta de traballar... ese é o cuarto, perdón, que me saltei un. O terceiro sería justificar por que penso que é importante traballar coas bruxas nas aulas e, por último, leválo á práctica. Esta idea que eu teño, leválo á práctica. Que sí que, pois, o que vos digo, que ao final... ten máis función, non? Que unha proposta didáctica cunhas actividades que penso que serían boas, para tamén ver en que medida é moi útil a literatura. E xa por último, unhas conclusións de por que precisamos unha literatura igualitaria para as lectoras e para os lectores, e xa un apartado final de bibliografía. Quero deixar claro que esta bibliografía só aparece a empregada nas diapositivas. Como vos dicía, é un traballo resumido, e teño moitísima máis bibliografía, pero no traballo escrito. Ben, primeiro, é moi importante falar do rol moralizador da literatura xuvenil. Como vos dicía, a literatura foi sempre unha das principais vías de transmisión de valores e conductas sociais. É dicir, a literatura foi sempre un pouco a ferramenta que empregaban pais, nais, avós e avoas para educar os rapaces e rapazas da casa. En xeral, para a ferramenta que tiña a sociedade para educar os nenos e nenas de esa sociedade. Como comezou isto? Coa literatura oral. Antes, e non hai tanto tempo, realmente, os nosos pais, os meus xa non, pero os nosos avós, e os seus pais, e os fillos, as xeracións pasadas, traballaban moito no campo, non estaban na casa, non había esa figura materna e esa figura paterna tan presente que hai agora por mor do traballo, e realmente non había escolas, non había esa educación obrigatoria, entón a literatura, e sobre todo a literatura oral, por iso vos poño aquí a importancia de lendas, de contos e de historias, foron unha ferramenta moi útil para transmitirlle aos nenos e nenas desas épocas os valores e as conductas que se esperaba deles. É por iso que hai moitas lendas, sobre todo en Galiza, que teñen moito, moito misterio, moito medo, porque realmente existisen fantasmas, dubido moito, pero sí que era para ter os nenos e as nenas máis controlados, que non saísen de noite, que non se acercasen aos ríos no caso de que non houvese un adulto cerca, e son un montón de ferramentas que se empregaron ao longo da historia para así poder controlar. Que pasou co paso do tempo? Que comezaron as institucións de educación. E, polo tanto, este papel tan principal que tiña a literatura, sobre todo a literatura oral, quedou solapada polo labor que se fai en centros educativos, non? Nas escolas. De todos xeitos, a literatura, aínda con escolas, segue a ser unha das principais influencias en rapaces e rapazas. Dende pequenos e dende pequenas, léense nos contos cando imos dormir a cama. En primaria comezamos a ler tamén contos, e normalmente contos de princesas ou de cabaleiros. E xa por último, en educación secundaria, aínda que só sexa nas materias de literatura, tamén temos que ler libros. É por iso que despois vou recalcar a importancia da escolla deses libros que lemos. Ben, aquí Olmo, no seu traballo de 2020, xa di que os contos configúranse como un material didáctico na transmisión de actitudes, valores, comportamentos, emocións. E ao final, estes contos lanzan mensaxes que axudan a configurar a nosa realidade. É dicir, ao final, sobre todo cando somos moi cativos, moi pequenos, os contos axúdannos moitísimo a construir na nosa cabeza esa realidade, que ao final é o noso xeito de vivir e o que asociamos coa normatividade. Que acontece? Ben, que estas pautas de pensamento, estas conductas, son as conductas establecidas polo modelo social, que é un modelo patriarcal, é dicir, un modelo, ou sea, unha sociedade androcéntrica feita por homes, para homes, e polo tanto xerador de desigualdades entre sexos. Aínda que ben é certo que na actualidade hai moitísimos avances,
a literatura en xeral, os cines, as adaptacións, aínda pecan un pouco de manter esta perpetuación de desigualdades. É por iso que vexo moi importante saber traballar coa literatura neste caso e saber en xeral traballar ben os roles de xénero nas aulas, porque dende a educación pode cambiar todo. Ben, aquí López, cando fala das bruxas no seu traballo de 2021, di: os contos de fadas parecen contar cunha función educativa clara. Como vos dicía, esta función educativa da literatura segue vixente dende hai anos ata día de hoxe. Pero tamén di, perpetuando roles e clichés que poden dar a entender que a figura da bruxa é a encarnación do negativo, da ameaza, en definitiva, do medo. Estas últimas dúas liñas son importantísimas e, basicamente, é o punto dende o que partín todo este traballo. Por qué? Porque é certo, a día de hoxe a bruxa segue sendo esta encarnación dunha muller negativa, dunha muller marxinada e dunha amenaza para esa sociedade patriarcal que quere controlar as mulleres para que sexan sumisas e para que sexan máis princesas. E por iso que as bruxas non avanzan, porque siguen sendo, ao final, ese arquetipo de muller ao que non debemos aspirar. Por qué? Porque é unha muller libre. É por iso que penso que hai que traballar moi ben estes roles de xénero, porque as personaxes femininas, ao final, foron os nosos modelos a seguir. Que aconteceu coa sociedade? Que realmente o que fixo foi idealizar esta figura feminina sumisa e dependente do home. Unha figura que é completamente o oposto ao que acontecía coas bruxas, que eran fortes e independentes dende o meu punto de vista. Entón, que se fixo? Pois comezouse un proceso de demonización contra as mulleres bruxas. Vale, contra as mulleres libres, máis ben. E fíxose a través das bruxas. Quero dicir, xa na literatura popular galega, en Galiza hai moita tradición de meigas, hai moita tradición de bruxas, normalmente empregase a mesma palabra para as dúas, meigas e bruxas. Camiño Noia, que unha profesora, era unha profesora da Universidade de Vigo e unha investigadora de literatura popular galega, fala moito de como, a través desta literatura, sempre se creou a imaxe da muller en relación cun home. Que quere dicir? Pois, a muller como filla de, como boa esposa de, como nai de, e sempre ese de era un personaxe masculino. E na literatura máis recente tamén o podemos ver, cos contos clásicos e coas posteriores adaptacións cinematográficas por Disney. Quero dicir, Brancaneves é a protagonista, pero a súa existencia depende de sete homes que forman parte do conto. Cincenta, o mesmo, a súa existencia depende de atopar o amor dun príncipe. E a Sereiña, a súa historia tamén depende do amor por un home que non quere que sexa, serea. Esta oposición entre figuras femininas de bruxa e princesa o que conseguiu foi realmente manter este control, este arquetipo de muller sumisa. Entón, as rapazas, eu agora con 23 anos, si penso que ser bruxa é moito máis divertido, pero eu entendo que todas nós, nalgún punto, quixésemos ser princesas. Por qué? Porque realmente foi o que nos inculcaron moi ben feito dende pequenas. Porque souberon perfectamente como empregar estas historias e como abandonar ese arquetipo de liberdade na bruxa para afastarnos completamente dese modelo a seguir e reconducirnos directamente ao modelo que quería a sociedade que siguésemos. Entón, estableceuse un canon moi prototípico a través das princesas, que, como vos dicía, eran falsas protagonistas, porque ao final dependían dun home e, ademais, co capitalismo, empregaron un valor superficial das mulleres. Que nos venderon? Que había que ser fermosa para gustarlle un home, que había que ir ben vestida con eses vestidos preciosos e que había que empregar moita maquillaxe, porque se non eras guapa, tampouco podías ser unha princesa. Que pasa? As bruxas non seguían para nada ese patrón. E, de feito, para que ninguna das rapazas, ou ninguna de nós, porque eu tamén fui unha rapaza influenciada por isto, quixese seguir o rol das bruxas, o que fixeron foi representadas como mulleres malas, mulleres feas, mulleres marxinadas. Pero, sobre todo, comezaron un proceso de ridiculización, de burla, destas mulleres fortes, coa soltería e a vellez. Porque, aparentemente, o que máis nos pode molestar as mulleres é quedar solteiras ou ser vellas, cando nin a vellez
nin a soltería teñen nada de malo, pero foi o que nos inculcaron sempre. Ben, como vos dicía antes, temos como modelos a seguir, ou tivemos como modelos a seguir, princesas como Brancaneves, que vivía con sete homes descoñecidos. Penso que ninguén lle diría a unha nena, agora mesmo, que vivir con sete homes que non coñeces é normal. Pero, dende o conto clásico, parecíanos algo divertido e algo bonito. Pero, ao final, metouse a vivir con sete homes que non coñecía, facíalles a comida, limpáballes as habitacións, e era unha nai de sete homes descoñecidos. E despois, que tamén a historia do amor con príncipe que é común a todas. A sereiña, filla do rei do mar, e cambia o seu corpo polo amor dun home que non a quere tal e como é. E por último, Cincenta, que ainda por riba de tamén buscar o amor nun home que non coñece, perpetúa esta envexa e competitividade que hai entre mulleres, neste caso entre irmás, e outra vez polo amor dun home. Entón, a miña pregunta é, que lle estamos ensinando realmente a rapazas? Como realmente nos estiveron educando todo este tempo e por que non traballamos máis sobre iso? Beteta, no seu traballo de 2016, di, as bruxas configuran un arquetipo de monstro femenino que con variacións pervive no imaginario occidental ata a actualidade. É completamente certo. Ela dixo isto en 2016, pero eu penso mesmo en 2022. Por que? Porque as bruxas seguen sendo as grandes villanas, eses grandes monstruos da literatura, e incluso das películas e dos filmes. Así como vemos recentemente en películas Disney ou outras industrias que hai moitos tipos de princesa, hai moitos tipos de mulleres a seguir, as bruxas seguen moi, moi ancladas á representación do pasado. Entón, está ben ter princesas diferentes, pero tamén pode haber princesas malas e bruxas boas, ou bruxas que sexan malas, pero estéticamente máis femininas, e non hai. No caso da bruxa quedou completamente estancado. Por qué? Porque interesa. Ao final, cal é o fin desta contraposición? Pois, o que vos dicía antes, reconducir este modelo, reconducirnos a un modelo feminino inofensivo, unha muller que non moleste, unha muller que non sexa, que non busque esa liberdade, non busque ese progreso, e que non sexa unha amenaza para a sociedade androxénica. Entón, este control das mulleres o que fai é, ao final, ser unha forma máis de opresión e de limitación para rapazas e para nós en xeral. É por iso que eu escollín para centrar todo este traballo a obra Valdemuller de Neira Cruz, que antes dixen mala data, en 1997. Sí que hai bastante tempo desta obra, pero a min gustoume moito porque en literatura galega tampouco hai moita obra máis que trate de mulleres, pero, aínda que sí que hai algúns libros máis, gustoume pola protagonista. A protagonista é moi semellante á rapaza que podedes ver aquí, non sei se ve cando fago isto, pero é unha rapaza completamente normal. Chámase Mina, ten 15 anos, a idade gustoume moito porque se vas traballar con rapaces do instituto, é unha idade que se aproxima, pode crear esa conexión co alumnado, esa representación, e ademais é unha protagonista con moito pensamento crítico que reflexiona moito nesta obra, que é unha obra moi curtiña, sobre o papel da muller. De feito, nunha parte di, fala cunha amiga e dille, sabes de sobra do que falo, os rapaces permítenselle facer cousas que nosoutras están mal vistas. Que quere dicir? Que ela sabe perfectamente que se fose home podería facer mil cousas máis, pero que tocoulle ser rapaza. Entón, todo o que faga vai estar visto con lupa. E iso é moi importante. Despois, tamén me gustou por outra cuestión. É un novo perfil de bruxa. É completamente distante da representación tradicional. Non é coincidencia que no cartaz desta conferencia aparezan unhas bruxas moi bellas, o cartaz tamén é moi escuro, con esas cores moi negras, marrós. Porque a bruxa tradicional, ese medo, ese misterio, como ese arrepío que nos dá a imaxe da bruxa que temos a nosa cabeza. Pero ela non, ela é unha rapaza de 15 anos que vai ao colexo, pero que ten unha característica que é a maxia. Nesta obra, o único así que podo dicir é que empregan moitas palabras para non dicir bruxa, moitos sinónimos, eufemismos, como ser da noite, filla da lúa, para romantizalo e idealizalo un pouco. Pero sí é certo que tamén presenta outras dúas personaxes
de xeracións diferentes, unha é unha tía, a tía de Mina, de 40 anos, e a outra é a tía Boa, de 70, que tamén rompen con esta idea de tradicional de muller, tamén son fillas da lúa ou bruxas, e son completamente vistas como mulleres fortes, libres, pero marxinais. Nesta obra, aínda se presenta como elas, por ser libres e por non pensar o mesmo, sufren a marxinación incluso na propia familia. Despois, pensando en como se pode traballar cos rapaces, eu penso que a mellor forma de ensinarles unha evolución é a través de textos diferentes no tempo. E por iso que creo que sería moi boa idea empregar a obra de Val de Muller, que a que vos estaba comentando agora, que unha nena común, unha nena actual, realmente eu lín a obra hai un ano e sigue sendo moi actual, con, por exemplo, o clásico As Bruxas de Roald Dahl, que tamén está traducido ao galego, supoño que tamén estará traducido ao portugués, porque é unha obra moi clásica, entón, pódese atopar e, ademais, vese moi, moi ben este contraste. Porque nas Bruxas de Roald Dahl, salguén dos que está aquí, tivo oportunidade de ler a obra, preséntanse as bruxas completamente como no cartaz. Bellas, coas unhas moi largas, con esas vasoiras, coas enrugas, con nariz así moi picudo. Esa estética pouco feminina, esa estética máis desagradable, máis terrorífica, e con todos os valores negativos, malas, envidiosas, todo o que estou dicindo que deberíamos cambiar. De feito, tamén está a adaptación o filme, entón igual alguén veu a película, é moito máis gráfica, porque na película vemos esa representación. E despois, no caso de facer isto en aulas en Galicia, eu escollín Unha bruxa ben rara, que é outra obra que é un pouco transición. Escollina precisamente porque neste caso a protagonista, que se chama Raruxa de Rara, é unha bruxa completamente marxinada pola súa familia porque é unha rapaza pequena, alegre, bonita e boa. Entón, operanlle a cara para que sexa fea, ríense dela, elevan a unha escola para que comece a ser mala, aprenda a ser mala e aprenda a ser unha bruxa real. Entón, este texto, o sea, esta obra, ou textos desta obra, sirven moi ben para ver esta contraposición e, en conxunto, estas tres funcionan moito para ver esta evolución e como aínda queda un pouco por facer. Entón, eu o que diseñei en este caso eran tres sesións que no caso dos institutos, polo menos en Galiza, son aulas de 50 minutos, non dá moito tempo, por iso son tres sesións. A primeira centrada en Val de Muller para debatir con eles como creen que unha bruxa, que expliquen cale a idea que teñen eles dos adxetivos que deben acompañar a palabra bruxa, e despois falarlles de Val de Muller, non? Que teñan que ler este texto e que aprendan como pode haber moitos tipos de bruxa, así como pode haber moitos tipos de princesa e moitos tipos de muller, porque realmente non debería haber un canon establecido, podemos ser de moitas formas. E despois unha segunda actividade onde se fale desta marxinación que sufren as tres protagonistas de Val de Muller en épocas diferentes, simplemente por ser mulleres con ideas claras, decididas e libres. E xa na segunda sesión sí que me parece moito máis interesante comparar estes tres textos para que vexan toda esta representación. Entón, compararía estas tres bruxas con que tres tipos de mulleres as asocian, se pensarían que as bruxas de Roald Dahl teñen que ser maiores por ser malas, ou se as bruxas máis boas, como é o caso de Mina, teñen que ser pequenas porque unha muller adulta xa encaixaría mellor co outro, ver un pouco como o alumnado asocia estes valores e como se asociaría a unha muller actual. E xa por último, por último nesta sesión, na cuarta actividade, eu quería falar da amizade que podería haber entre Mina e Raruxa. Por qué? Porque pareceme moi interesante cando lles ensinamos o alumnado que cando hai colaboración, fanse avances moito máis grandes. Entón eu penso, o que pense neste caso daba máis igual. O que me interesa saber é que pensarían os rapaces e as rapazas da aula se puxésemos as dúas bruxas máis pequenas
xuntas. Como pensarían que sería Raruxa? Como pensarían que que cousas pensan que poderían facer? Se houber dúas personas femininas en colaboración que pensan que a historia pode ser mellor, que tamén eles vexan como nestes casos a unión axuda moito e facilita moito o avance. Esa última sesión, algo que a mí me gusta facer moito, é un debate. Un debate a través desta comparación de as bruxas de Roald Dahl á contraposición de Mina. E preguntar que por que hai que terlle medo ás bruxas, e ver se aprenderon algo das sesións, ver se a literatura realmente incidiu nelas, que é o que máis é o que máis me interesa, sobre todo tendo en conta que cando traballas co alumnado, sobre todo máis pequeno, tens que intentar que a literatura realmente, que a literatura e todo o que fagas na aula o poidan levar ao uso da súa vida diaria, que é o que máis importante me parece. E así, xa por último, unhas conclusións. A min pareceme moi importante que empreguemos unha literatura igualitaria para as lectoras. Aquí falo moito de lectoras, pero tamén lectores. Porque así como importante ensinarle ás nenas que hai moitos tipos de mulleres os que poden aspirar, que hai moitos modelos a seguir, tamén me parece moi importante ensinarle aos rapaces a realidade que sufren as mulleres, porque ao final, si é certo, e xa o dimina na obra, que o que fai unha rapaza está moito máis mirado que o que fai un home, e hai liberdades diferentes. Entón tamén para que se aproximen e poidan ver todo iso e comparalo coa súa realidade, porque sempre son realidades diferentes. E ademais, pareceme moi importante, porque ás veces esquecemos unha cousa cando empregamos, cando, máis que empregar, cando seleccionamos as obras de literatura obrigatoria ou as obras que debe ler o alumnado, tamén na universidade pasa, pasa en todas as idades. Pero neste caso, esquecemos que se atopan na adolescencia. A adolescencia é unha época moi dura para os rapaces e as rapazas. É unha época de completa vulnerabilidade, onde aínda están buscando a súa personalidade, onde se deixan guiar por modas, por conductas que ven e que asocian como normais, con estereotipos. Ao final, cada persoa ten a súa realidade, ten un contexto diferente, circunstancias diferentes. É por iso que hai que ser moi cuidadoso á hora de escoller as obras de literatura. Porque non deberían ser obras escollidas para ler e facer un examen sobre que vai o libro. Deberíamos facer que lean ou ler tamén nós e dialogar coas lecturas e pensar como podemos poñelo en común coa nosa realidade, coa sociedade, como podemos debatir, como podemos traballar, porque a literatura a día de hoxe segue sendo unha das ferramentas máis maravillosas para poder traballar coas nenas e cos nenos. Dende máis pequenos ata máis grandes, os valores de xénero, os roles, as conductas, incluso conductas que xa disten un pouco máis dos roles de xénero, outro tipo de conductas, como, por exemplo, o bullying nas aulas, hai un montón de temas que se poden abordar cunha boa obra de lectura. É moi importante saber facelo. E, ademais, porque os valores nas aulas é algo que non se debe esquecer, nunca. Hai moitos problemas nas aulas a día de hoxe. Eu, hai pouco, dando clase nun instituto, puiden comprobalo, puiden velo. Non é algo que me este basando en estudos. Basome na propia experiencia. Hai un problema de sexismo nas escolas, como hai moitos tipos de problemas máis, de bullying, de racismo, de homofobia, de todo. Ese tipo de problemas hai que ataxalos. Tende a educación. E a literatura tamén é educación. E necesitamos uns novos métodos de propostas e unha nova integración de valores igualitarios nas cousas que facemos, nas actividades, nas lecturas. E moitos de aquí que estades estudando carreiras de educación, aínda que non vaiades ser profes, se vos dedicades á parte educativa, é moi importante non esquecer nunca isto, porque ao final hai que facer un diálogo e aprender de todo o que fagamos, de transmitir eses valores de igualdade, porque a través da educación é como se cambia unha sociedade. Eso é moi importante. E hai que aproveitar este rol educador da literatura, o rol de educador que temos nós como profesores e profesoras, e desenvolver este pensamento crítico nos rapaces e nas rapazas de agora. E dito isto, paso á bibliografía, que como vos dixen, citei só a Beteta Martín,
a López Villar e a Olmo Sadazá. Como vedes, son tres mulleres. Case toda a bibliografía no meu texto, bueno, no meu traballo escrito, case todos son mulleres, porque realmente as mulleres son as que somos as que máis nos preocupamos por este tema, porque é o que máis as que máis nos afecta. E xa por último, quería darvos as grazas pola vosa atención, pedirvos disculpas outra vez polo principio e os erros que había informáticos. Estou aquí a vosa disposición por se tedes algunha dúbida. Moitas grazas. Moitas grazas a ti, Lucía, pola conferencia, que foi moi interesante. Abro xa o turno de preguntas. Penso que a profesora Olivia quere facer unha pregunta, que ten a man erguida. Doulle a palabra. Estaba, era un aplauso, mas posso facer unha pregunta. Mas posso facer unha pregunta, se aproveito, así, ou comentar. Primeiro, moitos parabéns, Lucía, por esta conferencia, que me parece super interesante, e sobre todo ver unha rapaza tan nova, tan entusiasmada, pois, polo que é o ensino e con esa preocupación polos valores que pode transmitir. Ah, vou por o micro aquí porque igual non me escoitades ben. Por transmitiros, por preocuparse polos valores que transmitimos cando estamos ensinando, non? Que é algo, e por desenvolver o pensamento crítico nos alumnos. Que claro, que nestes temas, como noutros, como dicías agora aquí nas conclusións. Entón, así, para facerte, máis que nada para axudarte, porque creo que isto, non sei se xa é a segunda vez que o presentas ou se xa o presentaches outras veces. Non, realmente é a primeira vez, porque no TFM, na Universidade de Vigo, temos tribunal unha única persoa, que era a miña titora, era outras diapositivas. Entón, axustei un pouco máis teórico, no caso do TFM, tiven que presentar... É o traballo fin de sí, grado, non? Sí, o traballo fin de mestrado, o TFM, fin de mestrado. Sí, de fin de mestrado. Como era o mestrado e profesorado, centrábanse máis na parte didáctica. Entón, o que presentei moi, moi pulido, moi ben presentado, foi a parte das actividades. A parte máis teórica foi algo no que traballei agora. Non o era só introducción. Todo o que contei, que foi a parte máis longa de introducción, iso creo que foron 2 minutos, porque ademais a defensa eran 10. Só tiven 10 minutos para presentar. Sí, todo. Bueno, eso acostuma a pasar. Imagina nas teses de doutorado que estás anos traballando e despois tens que defender o teu traballo en 20 minutos. A ver, entón, é así. Pero, bueno, o que así, cando escoitaba, primeiro, pareceríame interesante que fixeses unha distinción que creo que é importante, que porque tú falas de popular, ¿no? Que sería o popular con o tradicional, que son aqueles contos recollidos polos irmãos Grimm, etcétera, etcétera, que o popular, tradicional, oral, que hai toda unha... Bueno, detrás disso hai toda... Eu tampouco sou experta nesta materia, pero hai, digamos, toda unha tradición de investigación que é importante que vexas, e tamén a distinción de eso entre o que é popular no sentido de cultura de masas, non? Que aí entrarían as películas de Disney, etcétera, etcétera. Porque creo que é unha distinción importante, porque, claro, por un lado, sí que é verdade que realmente existe aínda unha tradición oral dos contos como antigamente. Como chegan a coñecer os rapaces hoxendía a Branca de Neve ou... como se di en galego? Cincenta, non? Cincenta, bueno, etcétera. É a través do que lle contan oralmente ou é a través de contos que xa se adaptan. E despois, claro, xa hai tamén publicacións, pero non, en galego traducidas tamén, non, que toman esa base popular para darlle a volta e todo iso. Bueno, o caso, o que quería dicir, hai unha distinción, non, entre o que é popular tradicional, que sería aquelo que é recollido, que tamén a veces que foi no pasado tal vez só transmitido oralmente, e o popular cultura de masas cando vai Disney, non? Que eso chega, hoxendía xa non é así, pero que antigamente chegaba no cinema con esa cultura de masas, e hoxendía estamos como noutra volta xa, que xa non é, digamos,
xa non son medios de comunicación de masas o que nos chega, senón que son internet, as redes sociais, que é un público máis dirixido, non? Entón, quero dicir con isto que o mellor na nosa xeración, o mellor María vais identificar, nos víamos todas as mesmas películas, porque as víamos, pasaban ou nos tres canales principais ou pasaban ou íamos ao cine a ver as mesmas. E hoxendía os rapaces escollen, ben, as películas que escollen os pais tamén poden ir ao cine, porque, pero, vamos, tamén ven moitas películas que escollen os pais. E iso é importante que fagas esa distinción, aínda que non sexa, creo eu, sabes? Porque senón aí hai un pouco de mestura e pode confundir. É así unha suxerencia. E despois, así como pregunta, para que desenvolvas así un pouco, sí que as actividades, non? Eu o que faría na próxima palestra que des, aínda que non sexan alumnos de secundaria, aínda que non somos nós, é pornos a facer as actividades. Porque a mí gustaría meter feito as actividades, non ser ter coñecido, ter feito un pouco do texto, non sei se podías falar un pouco máis da obra. Eu non coñezo as dúas obras, non as lin. Unha, se podías falar un pouco máis delas e como plantearías esas actividades, vamos, dunha forma máis concreta, porque sabes, foi como moi moi xeral. Un exemplo máis concreto é a miña pregunta. Así, si queres, vamos. Non é obligatorio responder. Estou agarrando a que... para. Vale. Primeiro, o de literatura popular, os clásicos, igual me expresei moi mal o falar, pero sí que diferenciaba literatura popular, que era o que dicía Camiño Noia, que está estos contos, estas lendas, e despois, que cando falo, pois, ao final dos valores, esta perpetuación de roles de xénero que lle inculcaron a miña avoa, por exemplo, con esta literatura popular, que sí que iba de boca en boca, de xeración en xeración. E despois, eu, por exemplo, que son rapaza Disney, porque eu criei con Disney, sobre todo tanto cos libros como coas pelis, e a literatura, é o que digo, a industria, en plan, diferencié na diapositiva, en plan, sí que falaba de cousas diferentes, pero igual, despois, o falar como que non quedou clara. Pero sí que fixen a distinción na diapositiva e todo, falaba de diferente. Diferencia popular da industria Disney, xa non, sabes, entendo perfectamente o sí, que dices. Sí, eso vino, pero quero dicir que detrás diso que hai toda unha teoría que tes que sí, que hai toda unha nos estudos culturais, por exemplo, na parte que eu domino máis de estudos culturais de literatura popular, literatura, non, bueno, produtos de masas, hai moitísimo xa que creo que tens que pode enriquecer o teu traballo. Sí. Sí, hai moitísimo traballo e moita bibliografía. E despois, no das actividades, eu, por exemplo, pensei nestas actividades porque, bueno, en Galiza é obrigatorio, tanto en literatura española como en literatura galega, unha obra de lectura obrigatoria por trimestre nas escolas. Entón, eu, neste caso, escollería Valdemuller, que é a de Mina, a da personaxe de 15 anos, como lectura obrigatoria, para ese trimestre, para que sexa como o tronco protagonista que todo o mundo teña que ler esta obra e así poida facer as actividades. E despois, nas aulas, como non podes obrigar o alumnado a ler dúas obras máis, sí que as poría como lectura recomendada, e senón, o que faría capítulos e fotocopialos, porque hai par de páxinas que xa sirven de exemplo, entón, fotocopiarías, terían que lelas nas clases, e a partir desa lectura, facer as actividades, porque xa teñen esa base. Entón, despois, farías actividades como estaban nas sesións. Non? Hai tres sesións, a última é o debate final, que xa deberían ter un pensamento crítico desenvolvido despois das dúas anteriores. Entón, na primeira, comezaría con Valdemuller, por ser lectura obrigatoria de máis peso, a que ten peso tamén na nota final. A seguinte sesión, xa estaría concentrada nos tres textos, nunha comparación cronolóxica, nun debate, en falar, por exemplo, cando digo que eu o que creei, porque tiña que preparar tamén actividades coas TIC, coa informática, o que fixen foi un xogo cos rapaces de que tiñan que crear un perfil como se fose de Facebook
con a gran bruxa, que é a protagonista, bueno, a bruxa reina de Roald Dahl, do clásico, Raruxa, que é a obra esta de transición, e con Mina, que é a de Valdemollier. E tiñan que crear só co que leran delas, no, no texto escrito, un perfil de Facebook ou de Instagram, onde puxesen unha foto de perfil que atopasen en Google, de famosa, do que quixesen, a súa idade, os seus gustos, se estaban solteiras, se non. Por qué? Porque sabía perfectamente que as rapazas Mina e Raruxa ian ser perfis moi novos, pero que a gran bruxa ia ser unha muller maior, bella, ian poñer que era solteira, todos eses patróns que veñen ditados xa pola obra e en xeral pola tradición na que se envolve a figura da bruxa. Entón, fixen ese xogo. Si é certo que non pensei en facelo con vos, que son debates e todo, pero si é certo que agora que me propós é algo que faría. Ainda que sexa a pregunta, a partir da pregunta de como é para vos unha bruxa? Sabes, para despois poder dicirvos, ah, pois estades equivocados, ou non, igual equivocada son eu. Si, sí, sí que o faría, e sí que o teño en conta. Si, sí, a próxima vez faino, creo que sería interesante. É así unha suxerencia. Sí, y después claro. Estaba me lembrando de cuando falabas de películas de Disney, ahora que fai poco tiempo que morreu a Angela Lansbury, no sé si María tuvías aquella película que puñan a mil veces en Radio Televisión Española, ¿cómo se chamaba? Era una película de una bruxa, ¿tú coñécela? Creo que no. Una película de Disney que no es de que teño esto, eso rompeuseme entón. É unha película de Disney que non é, foi moito tempo que non a vexo, pero cando era pequena botaban a cada 2x3 na televisión española. Pois vou no buscar porque non me lembro, pero era a película de Angela Lansbury, que é actriz de facendo de bruxa, e ten unha escena que é moi coñecida e é de Disney, eh? E ten unha escena que é moi coñecida que volaban na cama e era unha bruxa boa, pero tamén o mellor Mary sí que... Poppins. No, pero sei calé de vela unha vez na miña vida. Non sei, despois desapareceu, pero sí. Antes puñana sempre. Agora che digo o nome, vale, bueno, buscar porque non me lembro exactamente como se La chama. Bruja Novata. Eso, o sea, eso, sí, era sí, eso, sí, La Bruja Novata. Sí, en sí, español. Sí. E aí e iso que tamén o que e outra quando falabas outra suxerencia. E xa que os alumnos se si consumen ese tipo de produtos, que eu creo que siguen consumindo moitos produtos Disney. Eu creo sí. Que máis que cando nos éramos pequenos, porque nos, a ver, Disney era caro e ao mellor a televisión española se si non compraba Disney, se si non vías as películas no cine no momento, o mellor non volvías a ver. Sí. Disney, non é como hoxendía que tes máis acceso ás pelis. Pero por que non comparas, por que non colles como referencia comparativa películas? Sabes? Claro, sí. En vez de, o sea, que podes coller, colles o libro este de que as bruxas, en vez de as bruxas, colle unha película, tal vez, sí. Que se Branca de Neve, non sei, ou unha máis recente. De, bueno, agora que van facer? Agora, por exemplo, que están facendo a nunha nova versión da Sereiña, pois tes aí e nada. E despois, dentro da tradición galega tamén podes, o sea, da tradición oral galega tamén hai contos de sereias que tamén podes introducir aí en vez de coller unha obra estranxera. Non sei, son suxerencias que tú saberás mellor do teu traballo, do que tes pensado. Sí, e nada. E xa cedo a miña vez para outra persona. Colle moito de referencia a Disney porque ao final é o que coñece o alumnado. Claro. Entón, sí que pensei en tratar o tema da serea en galego, que hai moitos textos. O que pasa é que a metade deles non ian conectar porque claro. Non é a súa realidade. Entón é por iso que sí que o centrei en máis en Disney, en o que sabía que consumían eles, para que tamén analicen despois na casa, cando volvan a consumir o mesmo, que o poidan analizar. Porque sei que un texto de baleas estaría moi guai, por exemplo, na carreira, con universitarios e así, ou con xente segundo de bacharelato, pero cos máis pequenos non, porque xa lles falta todo o contexto. Foi por iso que non o escollín.
Pero sí que, claro, sí, claro. Oh, sí que tenía pensado, porque de Balea, de Baleas, de Sereas hay moita cousa en galego, moito. Moitas grazas, Olivia, pola cuestión. Cedo yo entón a palabra a profesora Vilar, que penso que quere tamén facer unha pregunta. Bueno, en primeiro lugar, felicitar a Lucía, porque efectivamente creo que haxa persoas tan xóvenes con tan corta idade que se preocupe coa literatura, que teña un gosto impecable pola literatura e que además intente utilizar a literatura como medio para inculcar valores, me parece moi interesante. E ademais me parece un auténtico desafío que, por suposto, seguro que vas conseguir moi pronto. Eu non quero, non che quero facer excesivas suxerencias. Xa che comentei un pouco outro día a idea da que teño da bruxa e a influencia, evidentemente, no, neso que tú chamas patriarcado, da influencia da Igrexa Católica, evidentemente, da diferenciación das aves e das evas, da control das mentalidades, dende o século X. Quero decir que aquí hai toda unha tradición por trás disto que ten moito a ver coa nosa propia cultura occidental, creo eu, e que non deixa de ser importante nesta transmisión que repito, tú dices do patriarcado. Pero aparte disto, a mí teríame gustado que falaras un pouco máis de Valdemuller, porque probablemente moitos de nós non coñecemos a obra. Eu mesma non coñezo a obra, pero sí que atopei que hai unha versión que adaptou o Centro Dramático Galego, que fixo unha adaptación teatral, e creo que sería moi interesante, porque o mellor sí que, xa que Olivia che fixo as suxerencias, eu creo que unha das suxerencias podría ser levar o alumnado ao teatro ou mesmo representar esta obra de forma libre cos alumnos. Creo que sería unha boa tarefa tamén para que eles mesmos se metesen no papel de cada un desas personaxes. E despois, unha pregunta, eso sí, non sei se en Valdemuller, falando da idea da bruxa, se tamén aparece, porque creo que, polo que entendín, hai unha mistura de realidade e imaginación, que é o habitual neste tipo de transmisión de lendas, etc. Hai alguna referencia ou alguna influencia da visión das mouras? Sobre todo das lendas das mouras, da beleza das mouras, dun cantamento, desa idea que conleva tamén o negativo, as que son boas e as que son malas. Creo que tamén pode ir por aí, porque de feito nesta obra do Centro Dramático Galego aproveitei para mirar cando tú estabas falando e efectivamente fala de que a pesar de que é unha adaptación libre, sí que se baseou moito nesa idea e nese perfil da moura. Non exactamente, non mencionado, pero sí é certo que, por exemplo, Mina, no seu cumpleanos, a historia é que Mina no seu cumpleanos recibe un agasallo, que é un colar. Ese colar manda yo a alguén que a quere moito, pero ela non coñece. Ese alguén é a súa tía avoa, que sea unha señora maior. É que a botaron da familia por ser unha muller libre, tamén por un amorío que tivo co marido da irmá e outros aspectos, pero sobre todo por ser libre. É porque era bruxa. Bueno, aquí chamanlle fillas da lúa, vale, ou ser da noite. Pero en algunhas páxinas poñen bruxa e no final tamén poñen bruxa. Pechan así o libro. Entón, por ser bruxa. E a filla tamén é bruxa. É a tía favorita de Mina. É a favorita de Mina porque sempre tiveron esa conexión, porque a tía xa sabía que Mina era unha bruxa dende pequena. Entón, é a tradición, hai unha bruxa por cada xeración. Entón, vanse pasando. E cando vai buscar a tía, vive preto dun río, onde hai uns homes, ven a Mina, e hai como unha especie de encontro cun rapaz, que só con ver a Mina e o seu colar queda un pouco encantado. Entón, non é explícito, pero se tites os coñecementos das mouras e todo, aí está. Aí sí que bebe. Aí tes. Sí. Claro, aí tes elementos, efectivamente, sí. Aí tes elementos que beben da tradición. O elemento do colar, que ten sí. Unha transmisión máxica, non? A bruxa. Ten iso, sí, pero as mouras sempre eran asociadas a cousas brillantes, xoias, non? Sí. Sempre, non? Valiosos. E os encantamentos. Sí. Sí, encantamentos, sí, eso sí. Sí, exactamente. O que pasa é que aparecen os elementos, pero todo moi camuflado.
pero sí é certo que aparecen. Pero non se fala nin da historia das mouras, nin nada parecido, só dos encantos. De feito, cando describe a súa tía, di o guapa que é, que sempre ten unha luz diferente, un magnetismo, e Meiga tamén. Entón, sí que o símbolo está aí. Que pase que non o di explícitamente, nin está moi disimulado en pequenos símbolos, pero sí aparece. Na obra aparece como na obra, como na representación teatral, creo que cando van conmemorar o non sei se é o cumpleanos ou algo, que fan unha posta de largo, algo así, porque eso, sí. Por exemplo, non bebe da tradición galega. Eso non é tradición galega, aí é unha tradición completamente americana. Nós non la tivemos na nosa tradición postas excepto en Pontevedra. De longo, excepto en Pontevedra, efectivamente. Excepto en Pontevedra, non, porque en Pontevedra, Pontevedra sí que hai en bueno, é verdade, eso é, no casino. No casino de Pontevedra. En no sei, aí se, aí non se fai. No casino de Pontevedra. Sí, o que pasa é que eu non lembro que puxesen de onde era a mina. Non lembro a localización dela, pero sí que na obra aparecen. E aí cando lle dan o agasallo. E de feito ela ten unha bronca moi grande porque ela non quere levar ese vestido, ela quere levar pantalós. Entón, xa é unha reivindicación da primeira páxina. E sabes se esta obra está como obrigatoria nas escolas? Porque hai algunhas guías de lectura, por tanto, imagino que debe ser porque se utiliza nas escolas en Galiza ou non? Eu atopeina de casualidade, porque para facer este traballo lin todas as follas de lecturas obrigatorias do centro no que estiven, e non aparecía. Atopeina buscando sobre bruxas e lecturas. Pero unha vez presentei o traballo fin de mestrado, a miña profesora díxome que un dos seus fillos hai anos tivo que lela, obrigatoriamente. Entón, nalgúns centros está. No que eu está, Steven, non aparecía ninguna folla. Non era coñecida. É que hai guía de lectura que se vende. Por tanto, se hai guía de lectura, significa que debe ser que se traballa nas escolas. Sí, pois moi interesante. En Vigo sí que se fixo, porque a miña profesora de universidade é de Vigo, e os seus fillos lerona. Eu estive en Carballiño, que queda en Ourense, aí non o tiñan nin na biblioteca. Entón... Sí, non hai... Pois... consenso coas obras de lectura. No, en galego cambiaban moito, non? Siguen cambiando. En literatura española hai consenso, normalmente tamén por selectividade, en bacharelato. Sí. En galego hai liberdade. Cada profesor pode escoller obras cambiando cada trimestre. Porque en español o canon está moi integrado, moi tal, en galego estámoslo facendo aínda o canon. Sí. Continuamos facendo canon. Non, pero bueno, tamén é verdade que as lecturas quando eras máis adolescente, non sei, é un galego, lembrome que limos aquel Mecanoscrito da Segunda Orixe, que foi un libro que nos traumatizou bastante. Era sobre, bueno, un libro interesante. E bueno, e algúns máis que non me lembro agora de títulos ou así. Pero bueno, sí, o que dicía María das Mouras tamén. Eu tamén o pensei cando estabas falando. Porque sí que debe estar aí de ese trasfondo. E despois o da posta de largo, sabes que pasa hoxe que aínda que parece que non, parece que hai como unha influencia maior de outras culturas que provocan certa aculturación, non? Das nosas. Como eso, e a veces eu creo que se introducen esos elementos para conectar un pouco con o que consumen, bueno, os receptores, non? Os lectores, neste caso, así. Porque tamén pasa coas series de televisión para adolescentes. Tú ves esta serie para adolescentes e para xente de 18 anos, así, tú ves esta serie Élite, que tan coñecida, ¿no? Que é unha serie española con nun instituto español, supostamente, e aquelo non é un instituto español nin de lonxe. Ten
non existen, que eu saiba, non sei, non existen institutos así en España. Parece un instituto norteamericano. Entón, claro, tamén eso que dices de aparecer a posta de largo, excepto en Pontevedra, non existe. Pero claro, será unha forma de, como ven tanto nas películas, vale. Digo eu, sabes? O sea, xa que eu sempre vou para o meu lado. Que o estudo do cinema, cada un peca do seu, sabes, Lucía. Sempre vou para o meu lado. Vou buscar a localización en Valdemuller, a ver se mencionan algunha zona de Pontevedra no libro, porque agora teño pero, a móvil. Pero se callar ni no, se callar ni no ten por que mencionar, moitas veces non dan o espazo, e sin embargo tú podes deducir por aspectos simbólicos ou por mencións de localidades, etc., ou dun río ou de algo que aparece. Non sei, eu non lin a obra, por tanto non podo falar. Non a coñezo. Claro, e non a coñecemos. Tenemos que lela. Coñezo. Claro, por eso creo que non sei se Dominica quere falar, creo que hai máis persoas que queren. Non, Claudia. Non hai máis levantadas. Eu vexo aquí unha man levantada, si. Sí. É a túa. a miña, pois a miña teño que quitala. Pero continúo, abro de novo preguntas, non sei se alguén máis algunha dúbida, algún comentario, reflexión que queira facerlle a Lucía ou facer en xeral. Hai algunha outra pregunta? Professora, boa tarde. E boa tarde, parabéns, Cláudia. Parabéns. Eu gostei da apresentação, se bem que não conheço muita literatura galega. Mas gosto imenso da literatura que fala das bruxas, inclusive muitas séries que retrata a mulher como bruxa. Eu própria acho que ainda existe atualmente, hoje, essa figura de bruxa como uma mulher independente, que escolhe a sua própria vida assim, dessa forma, viver livre, sem dependências de alguém, que antigamente era considerada uma bruxa e era excluída da sociedade, não é? Eu acho que hoje em dia a mulher é vista não de uma forma como bruxa, mas de uma forma também não excluída, mas de certa forma é apontada por ser ela própria independente financeiramente e em todos os aspectos e conseguir viver sozinha e ter... Eu própria me revejo um pouco assim, porque eu tenho essa personalidade. E sei que às vezes a sociedade também nos aponta o dedo dessa forma. Mas gostei e tirei este ponto de vista que achei interessante. Pois moitas gracias, Claudia. Alegro-me moito de que che gustase a presentación. E sí, agora mesmo hai moitas mulleres con ideas moi claras, moi libres, pero como ben distí, moi sinaladas tamén por ser así, non? Que parece que algo moi extraño e ao final non debería ser así. Entón, e ademais, que non o dixen na presentación, pero pode haber bruxas que estén casadas e que sexan nais, e non hai tampouco, e non tería nada de malo. Entón, hai moitos aspectos, moitos puntos sobre o tema da bruxa que poderíamos estar removendo aquí porque falta moito por facer. Non sei se hai algunha outra pregunta, alguén máis quer intervir? Non? Bom, pois xa, María. Eu só quero agradecervos ás dúas a capacidade de unir os dous centros para poder facer isto e agradecervolo de corazón porque creo que é moi, moi interesante tecer redes de coñecemento e sobre todo con xente tan xoven que siga para adiante e que vos animedes a continuar incentivando este tipo de encontros porque creo que é fundamental para nós. Moitas grazas ás dúas e moitas grazas a todo o mundo que veo, por suposto. Obrigada. Bom, pois paso entón, se non hai máis intervencións, a agradecervos novamente, primeiro a Lucía pola palestra, que foi de verdad interesante, pero sobre todo necesaria.
É um tema que é muito necessário tratar, que está muito presente e que, em nome do Centro de Estudos Galegos e no meu próprio, que te agradeço a palestra, e a todos por assistir, e passo xa a despedir-vos. E, Claudia, Daniel, alegro-me moito de ver-vos. Dominica, igual, a todos, vémonos no próximo encontro, que esperemos que haxa moitos máis. Obrigada, professora. Obrigada. Até a próxima. Moitas grazas a todos por asistir. Até a próxima. Tchau. Tchau. Obrigada. Obrigada.